O Partido Popular está secuestrando as institucións públicas para o seu interese partidista. Fuches alcalde durante, 2 anos e pouco, diríamos, desde xuño de 2023, e, pois, recentemente se consumou unha moción de censura onde un dos socios dese teu goberno pois se aliaba co Partido Popular para cambiar a alcaldía de partido. Ese PBBI é un dos partidos clave nesta conformación, primeiro do teu goberno e agora do goberno do Partido Popular, que xa goberna desde estas semanas en Ribeira. Que é o PBBI, se o podes definir en grandes rasgos alguén que non sexe de aquí? Sí, pois foi unha escisión do propio Partido Popular. E nese sentido, o goberno con eles foi ben? Funcionou estupendamente ben. Foi, creo que, un exemplo de que en Ribeira había un goberno plural de 3 forzas políticas moi diferentes, pero que sabían antepoñer os intereses da propia veciñanza. Estaba sendo moi apoiada polos propios veciños. E as enquisas me remito que teñen eles internamente, non? Que pasou? Pois vimos un Partido Popular que maniobrou por detrás. Na propia semana, ao triunfar esa moción de censura presentada polo Partido Popular, chegaba a conselleira de Política Social a dicir que retomaba a construción dunha residencia pública de maiores no noso concello, cando en reiteradas ocasións eu como alcalde lle pedí unha reunión para poder desbloquear ese asunto. O Partido Popular está secuestrando as institucións públicas para o seu interese partidista. Luís Pérez Barral será candidato no 27, polo BNG.